grazas, non porque me invitaran aquí a este máis sendo para Neira Vilas toda o máis que se lle faga é pouca. Dou e segue dando a Galiza a súa dignidade, a súa integridade. E ven aí que, bueno, eu escribo un poemina que era para unha nena que viña, eu nací en Sar, e viña de un grois todos os días á escola. A escola era mala, peor que mala. Esa neniña, cando lle mandaban ir a falar, automáticamente, si decía unha verba en castelán, decía 4 en galego. E a mestra, que iba para Monxa, estaba ganando méritos, collía o, como se chama, a regla, e aquela nena tiña as mans todas, como a min, cheiñas de sabelóns. E, bueno, esa señora, pois, tiña unhas orellas de burro, de cartón, e logo por riba ainda un cartaz detrás que lle poñía, e o cartaz decía: yo soy una burla, yo no sé hablar. Así era. Bueno, pois, dos primeiros poemiñas que eu escribí, pois saleume, transformei a nena nun neno, que ben podía ser nena. E sabedes que hai aldeas que se lle chama o avó e a avoa madriña e o avó padriño. Entón, neno dille madriña, eu hoxe non vou á escola, é porque nací meu rapaz, porque os rapaces da vida dime que eu non sei falar. Burla, se de canto eu digo, chámanme fai loco e aldeano. E non é que unha vergolle non só doce falar, nin de ser desta aldeiña que é o máis fermoso lugar. O que me mago, madriña, cando eu lle vou contestar, sai o maestre e me di que aprendeu a falar nesa lingua que para mí ainda é peor que a dos cans. E agora, abusando de vos, outro pequeniño, isto, bueno, trouxome máis de un problema, sí. Di, o pan do emigrante é pan de envexar, é pan moi salgado das águas vertidas e está misurado con feres de escravo que até o pensamento queren lle quitar. Traballa, non escoites, non fales, nin mires, e con esas verbas coges ese pan.